Seguimos coa serie Tesouros de Lugo, ensinando lugares non tan coñecidos para os visitantes e incluso para os propios habitantes da cidade. Hoxe estamos na Volta da Viña, un recuncho ben fermoso, cheo de historia e, como podedes observar, cunhas vistas espectaculares o río Miño, o gran río de Galicia que atravesa de noreste a suroeste e, ademais, varios recursos moi antigos que temos á vista, como pode ser a ponte de orixe romana e as termas romanas que temos aquí debaixo. Ambos elementos do século I antes de Cristo, é dicir, das primeiras construcións do Lugo romano. A Vía Romana 19, o camiño primitivo a Santiago, o conxunto histórico-artístico de San Lázaro, con orixe no século XII. Son algúns dos outros elementos patrimoniais visibles dende os miradoiros da Volta da Viña. Pero tamén aquí nos xardíns onde estamos, antigamente, había un patrimonio, o Palacio de Miraflores, Palacio do Obispo de Lugo para o verán, o que nos fala de como antigamente esta zona estaba ao lado da cidade, pero non integrada nela. Nos tempos de hoxe, os xardíns da Volta da Viña son un espazo natural de lecer para todos e todas, ademais de ter aquí unha galería de arte urbana impresionante, entre a que me gustaría destacar a obra do Picapeixe de Rubén Paz, do proxecto 13 Trazos. Animades vos a descubrir a Volta da Viña?